Ben, podemos comezar entonces coa xornada de hoxe. En primeiro lugar, quero agradecerlle ao Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia o convite para moderar esta mesa, tamén para levar o resto de sesións que, como decía Belén, xa houbo a Facultade de Ciencias da Comunicación, que complementan pois, un tema que efectivamente está despertando un gran interese, non? Que é esa relación entre o dereito e a inteligencia artificial. É un placer compartir este espazo hoxe con todas e todos vos aquí conectados. A inteligencia artificial sabedes que está a cambiar os procesos, está a cambiar os marcos legais e as dinámicas profesionais en todos os ámbitos, e o xurídico non é unha excepción. E fronte aos desafíos éticos, prácticos e normativos que presenta a IA, a reflexión dende o dereito faise máis necesaria que nunca. Hoxe imos afondar nestas cuestións complexas, de gran impacto, como pode ser a responsabilidade legal da inteligencia artificial, os novos dereitos digitais ou a automatización da xustiza na man dun gran experto que leva anos traballando nesta relación entre o dereito, a tecnoloxía e a formación. É unha honra presentarvos a quen nos acompaña hoxe, a Sergio Aramburo, que é unha das voces máis autorizadas no panorama xurídico actual en cuestións de tecnoloxía e de exercicio profesional. Sergio é abogado con xa máis de 30 anos de traxectoria e exerce como secretario técnico do Consello da Avogacía Galega. É un referente, como digo, na formación xurídica, na aplicación das novas tecnoloxías no ámbito da avogacía. Xa leva impartido cursos de formación en diferentes institucións, como poden ser a INAP ou a EGAP, e foi ademais profesor nas escolas de práctica xurídica da Coruña e Santiago durante máis de 15 anos. Nos últimos tempos, centrou parte do seu labor na divulgación e na formación sobre a inteligencia artificial aplicada ao dereito, participando en diferentes xornadas e congresos en diferentes colexios da avogacía en diferentes puntos do Estado. É un privilexio contar con el nesta mesa para afondar nos aspectos prácticos da relación entre o dereito e a inteligencia artificial. Sergio, moitas grazas por acompañarnos e tes a palabra cando queiras. Bueno, moitas gracias pola vosa presentación e pola vosa acollida e pola vosa invitación. Intentarei, no tempo que amablemente me impón non solamente a organización, senón tamén as circunstancias, establecer algunhas pinceladas ou brochazos, se se quere, do que é este tema, este apaixonante tema para todo o mundo, tamén para a abogacía. Bueno, se vos parece, paso a compartir directamente unha presentación que teño aquí en PowerPoint, a ver se a tecnoloxía axuda, que non sempre é así. Non sei se podes ver xa a Sí, sí. presentación. Un momentiño que poño en orden a miña pantalla, xa está. Bueno, vamos a ver. Realmente é difícil saber empezar isto, non? É difícil porque é un tema tan amplo que, como eu xa comentei a decana do colexio e a vicedecana da Facultade de Ciencias da Comunicación, cada unha destas diapositivas podría fundamentar ou xustificar unha completa webinar, incluso un curso, non? Entón, tamén é bastante difícil para min dirixirme a este auditorio, porque eu sei o que saben os abogados, máis ou menos, non levo bastante tempo nesto, pero non sei o que saben os periodistas. Sospeito que tampouco como a nós. É dicir, a inteligencia artificial é un asunto no que realmente estamos todos bastante na ignorancia, non? Polo tanto, hai que saber adaptarse. Ese é o principal problema, como en toda nova tecnoloxía, non? Se vos parece, vamos a empezar xa. Podedes, se queredes, facer algunha pregunta. Bueno, xa sabedes como é a dinámica das webinars, e intentarei responderlas ao final. Vamos a ver, eu vou falar, este é un pouco programa de relatorio, son 9 puntos antes do coloquio, cada punto levarame 3 ou 5 minutos, unha ou dúas diapositivas aproximadamente. Falaremos da inteligencia artificial, pero non de xeito xeral, porque xa sei que nesta iniciativa xa se ten falado deste tema. Falaremos algo de regulación, algo dos novos dereitos. Eu puxen neurodereitos porque quizáis o máis rechamante das novidades nesta materia. Falaremos tamén dunha confusión habitual no mundo da inteligencia artificial, que é confundir o que é a inteligencia artificial
coa automatización das decisións tomadas por inteligencia artificial, son dous cousas completamente diferentes. Falaremos algo dos nescos, con respecto ao eido xurídico, falaremos da responsabilidade da inteligencia artificial se que é responsable de algo, falaremos de como se protexen os dereitos de terceiras persoas, falaremos tamén algo de administración de xustiza e, finalmente, xa a modo de colofón, falaremos dos problemas que temos no eido xurídico, no eido xurisdiccional, sobre todo co tema da actividade probatoria, dada a facilidade de manipulación de probas digitais. Ben, primeiro, antes de nada, quero avisar que me vou referir únicamente á inteligencia artificial xenerativa, que, para que nos entendamos, é basicamente o que se coñece como eses programas de tipo chat, como poden ser ChatGPT, Claude, Gemini, Perplexity e Copilot, DeepSeek, que está tan de moda últimamente. Em, A pregunta que estou facendo, pregunta retórica, por que está patas arriba o mundo do dereito? Pois basicamente por dúas razóns. En primeiro lugar, porque como todas as profesións estábamos preguntándonos en que maneira nos vai afectar a nosa actividade profesional, a teima era si realmente iba a acabar coa abogacía, dado que ChatGPT e as demais aplicaciones deste tipo saben moitísimo de dereito. De feito, aprobaron o exame de acceso á profesión de abogacía en Estados Unidos, que non vos caiba ningunha dúbida de que isto é así. Incluso en España tamén o faría, seino de primeira man. En segundo lugar, bueno, respecto a este tema, como en todas as profesións, todavía se sigue analizando, todavía hai artigos doctrinais en todas as linguas, en todos os medios, sobre que medida vai afectar a abogacía. Evidentemente vai afectar, non a curto prazo, pero sí a medio, desde logo, a longo plazo, no sentido de que, dada a eficiencia na procura de precedentes judiciais, de búsqueda de legislación, de redacción de argumentarios, de redacción de fundamentos xurídicos, de confección de demandas, de escritos de apelación, é dicir, todo o que fai un abogado o pode facer a inteligencia artificial no mundo da escritura, por así decirlo, non? E no mundo da argumentación. O problema que ten a inteligencia artificial é que carece de memoria episódica, é dicir, que non sabe nada de feitos, de lugares e de nomes, é dicir, que confúndese con moitísima facilidade. O normal é que se confunda, de feito, e, polo tanto, cando se fai un escrito, os abogados teñen sempre que revisar os artigos que cita a inteligencia artificial, porque normalmente están equivocados. Incluso, ás veces, confúndese e non sabe a que xurisdicciones nos estamos referindo, e ao mellor, pois, cita legislación mexicana ou argentina, non? Por eso, eu sempre que falo para os compañeros de abogacía, o que les digo é precisamente que teñan tranquilidade, no sentido de que non nos vai sustituir, non nos vai sustituir. E moi probablemente, dada a arquitectura da inteligencia artificial desas aplicacións, probablemente isto non se resolva nunca, é dicir, sempre vai a cometer erros, non? Por lo tanto, os abogados sempre seremos necesarios, seremos como mínimo copilotos, aínda que de momento que a inteligencia artificial di que o copiloto é a inteligencia artificial. Ao final seremos nós os copilotos da inteligencia artificial. Pero o que sí é certo é que moitas tarefas que poden levar 3 ou 4 tardes, a inteligencia artificial fainas en media hora. Eso é certo. E moi probablemente certo perfil profesional se vexe afectado. Aos abogados novos, o que eu aconsello sempre é que estudien moito como funciona e que sexan expertos en inteligencia artificial, pero que sexan eles os que utilicen a inteligencia artificial. Sempre ten que haber unha persona detrás. Un abogado senior normalmente non vai perder o tempo facendo búsquedas ou facendo prompts nun chatbot deste tipo, perdón, nun programa deste tipo, pero precisamente para evitar que a xente nova, e cando digo nova, digo os menores de 35 anos, se vexan relevados ou relegados, mellor dito, na súa profesión, o ideal é que aprendan como funciona isto. Bueno, pódese falar aquí, en cuanto aos aspectos sustantivos, fixen aquí unha pequena reflexión. Din que estamos na cuarta revolución industrial. Eu quero comentarvos que hai un tema clarísimo, e que somos testigos privilexiados ante unha das dúas principais revolucións na sociedade humana desde que o Homo sapiens hai 300.000 anos empezou a campar pola faz da Terra, non?
A primeira é o acceso da muller aos centros de decisión, a revolución de xénero. E a segunda isto, non? Porque por primeira vez na historia da humanidade, a carón da inteligencia humana, temos unha inteligencia non humana que fainos a competencia. Isto nunca nos ocorreu, é a primeira vez que ocorre. A diferencia fundamental entre estas dous disrupcións enormes é, en primeiro lugar, mm, que xeográficamente o acceso da muller aos centros de decisión non é coherente, non é homoxénea, por así decirlo. En segundo lugar, que a inteligencia artificial é abrazada sen recato tanto por o poder económico como por o poder político. E, por lo tanto, é dicir, non hai ningún réxime político, sexa democrático ou non, que non lle guste a inteligencia artificial. E, por lo tanto, hai que augurar a inteligencia artificial frente á burbuxa que algúns decían, pois penso que hai que augurar un futuro bastante claro. E logo hai un aspecto ético que isto requeriría moitísimo tempo e non quero cansarvos de momento, pero logo poñerei algúns exemplos donde apreciaremos todos a importancia da ética no mundo da inteligencia artificial. E canto á regulación, pregunta retórica, pódense poñer cancelas ao campo? Sí, pódense poñer, aínda que non sirvan moitas veces para nada. Pero como decía un catedrático de Dereito Procesal, tamén o homicidio está regulado no artigo, penso que hai 421 do Código Penal, non me fagades moito caso, e sin embargo cométense homicidios todos os días, pero hai que regularlo igual. Entón, aínda que moitas veces non sea efectiva, unha regulación sí que é necesaria. En España, no informe sobre inteligencia artificial da Universidade de Stanford, que é a referencia sobre o estado das cosas no mundo neste eido, España sempre queda en moi boa posición. Levamos tres informes, anos 2023, 24 e 25, o de 25 o do 25 todavía non o puiden analizar, pero España está en moi boa posición, básicamente por dous motivos. Primeiro, por a regulación, por o alcance da regulación, e segundo, por as oportunidades laborais, non? Eh, Temos o Regulamento Europeo que pasaremos a comentar brevemente. O máis importante do Regulamento Europeo, que solamente, lóxicamente, se aplica aos estados que pertenecen á Unión Europea, é o efecto que produce, como habitualmente produce toda a produción normativa de Europa, que é o chamado efecto Bruselas, e que moitos países do mundo están pendentes de como regulamos nós, de como regula Europa, porque Europa regula moi ben. Outra cosa é que logo se cumpla ou non, pero regula moi ben. Esta lei, a Lei de Inteligencia Artificial de Europa do ano pasado, 2024, é unha referencia moi importante. Realmente non define como debe usarse ou non, é dicir, non fala, mellor dito, non fala da tecnoloxía, non de como hai que facer a tecnoloxía, non se refire a tecnoloxía, sino solamente a forma en que se debe usar. En ese sentido, establece catro niveles de risco. O primeiro nivel é o risco inaceptable. Vedes aquí, de alguna maneira, pois esta especie de pirámide, ¿no? É dicir, que sería un código de cores. O primeiro risco sería o risco inaceptable, o que está radicalmente prohibido, como pode ser os sistemas de puntuación social por parte de gobernos, ¿no? Agora, por exemplo, de facer distincións de tipo racial, étnica, etcétera, etcétera, o tema da manipulación subliminal, que isto estaría en contacto co tema dos neurodereitos, estaría tamén absolutamente prohibido, e o famoso tema da identificación biométrica, que é basicamente o recoñecemento facial, que está prohibido. O que pasa é que a lei sempre establece unhas excepcións, en este caso son claras, é dicir, a policía sí pode usar recoñecemento facial, a calquera persona que teña salido de España nos últimos meses sabe que lle fan unha foto tanto a sair como a entrar, fora do espacio Schengen, e bueno, pois os países que non están neste baixo ao efecto desta regulación, os países de fora da Unión Europea, evidentemente hai anos que están facendo, podemos contar unha anécdota, xa do ano 2018, é dicir, moito antes da irrupción de ChatGPT, etcétera, que hai unha compañeira nosa que foi a China de viaxe de pracer, e perdeu o móvil nun taxi,
Entón, cando foi poñer a denuncia á comisaría de policía, despois de intentar falar coa empresa de taxis de forma completamente infructuosa, pois ao final, despois de negar á policía os feitos da denuncia, o que collerona por un brazo, meteronha nunha sala, puxeronlle un vídeo donde estaba ela saindo do avión, entrando no aeroporto, todo saindo do aeroporto, collendo taxi, indo de compras, entrando no hotel, é dicir, eh, estaba completamente grabada toda a súa actividade, digamos, en sitios públicos desde que chegara ao país, non? A cuestión, ela quedou absolutamente flipada, sobre todo porque unha das imaxes ao saír de taxi estaba falando por teléfono, non? De maneira que tivo que irse dali, estaba confundida, evidentemente, non? Como funciona isto? Pois xa sabes como funciona. Cando se fai unha fotografía, se parametriza todo o rostro, non? As distancias entre bueno, todos os rasgos parametrízanse con un número que ao final é unha especie de DNI, e cando ese DNI aparece nunha das centos de miles de cámaras que hai en lugares públicos, pois rapidamente se identifica, se adxudica, se grava o vídeo, e cando un fai unha busca, unha procura dese número na base de datos, o que puderon facer na comisaría, porque nada máis entrar en comisaría xa lle sacaron lóxicamente o vídeo, pois en cuestións de minutos faise un videoclip, non? Pero isto falo do ano 2018, antes da explosión de todas estas tecnoloxías inteligentes. Bueno, que saibades que isto é posible para os corpos e forzas de seguridade do Estado e sempre á disposición dos xuíces, non? Alto risco, esos son temas prohibidos, non? Son aplicacións prohibidas. As que están fortemente reguladas son as de selección de persoal, todo o que respecta a menores, por suposto, sistemas biométricos de identificación fora do tempo real, vale? Por exemplo, cando estas aplicacións novas que hai de banca electrónica que a un obriganlle a pagar, incluso comparecer diante da cámara, non? Para que se llegara a ver un vídeo, etcétera, etcétera, eso está moi regulado. E, por suposto, en xustiza, forzas de seguridade ou infraestructuras críticas. Podo dicirvos que en xustiza hai un organismo que é o CTAG, que é a Comisión Técnica de Transformación da Administración de Xustiza de España ou algo polo estilo, que precisamente é a que establece como se pode usar a inteligencia artificial na Administración de Xustiza en España. En canto a risco limitado, non teñen que pedir permisos nin autorizacións, nin teñen que seguir máis normas que unhas de transparencia, como pode ser os chatbots ou o uso de ChatGPT neste caso. E logo o risco mínimo, como pode ser, por exemplo, a inteligencia artificial aplicada pois a videoxogos, a sistemas de recomendación, aos buscadores de internet, etc. En España temos un documento que é a Estrategia de Inteligencia Artificial de 2024, que tamén é un documento moi importante, no seu momento era os primeiros do mundo, non sei se o primeiro incluso de Europa, por tanto foi tido en conta a hora de redactar noutros estados documentos semellantes, e que isto supón, entre outras moitas cousas, unha choiva de millóns de euros para a inteligencia artificial en España. Vou pasar un pouco de puntillas por este tema que vedes agora en pantalla, que é os neurodereitos e outros dereitos digitais. Solamente quería comentarvos que temos unha lei de protección de datos e dereitos digitais do ano 2018 que non fala absolutamente para nada de inteligencia artificial, o que dá a medida da novidade destas tecnoloxías intelixentes, que estamos afeitos a traballar con elas, pero que realmente non podemos esquecer que son moi novas, pero que hai unha carta de dereitos digitais que é do ano 2024, que é un documento non normativo, é unha especie de desideratum ou de recomendacións que, bueno, é bastante, aínda que foi redactada e confeccionada por xente moi intelixente, moi experta no sector, hai cousas que son bastante discutibles, como por exemplo o famoso pseudonimato ou pseudoanonimato, que é o presunto dereito que ten a xente de circular por internet de forma anónima, non sin que se lle obligue a identificarse, non? Bueno, isto é bastante relativo, primeiro porque en internet hai poucas cousas que son anónimas, e en segundo lugar, bueno, porque hai moitos provedores privados de servicios en internet que poden exigir perfectamente que os usuarios se identifiquen con nome e apelidos, non? Moitos destes dereitos teñen moito que ver coa protección de datos. Entón, eu penso que desde a protección de datos a regulación de protección de datos, que como sabedes, como dixen, é do ano 2018, perfectamente chega a moitas destes dereitos. O que sí é certo é que hai realidades novas dentro da sociedade gracias ou por culpa de a inteligencia artificial, e hai que regularlas.
Bueno, unha das principais confusións que existe neste tema, esa confusión que produce moita inquietude, non? E que moitos medos, é de confundir inteligencia artificial con automatización, non? Unha cosa é que teñamos unha ferramenta intelixente que faga cousas. Outra cosa distinta é que as faga automáticamente sin pasar polo control humano. Entón, hai que ter moito cuidado coa automatización. A automatización, para que vos fagades unha idea, todos poño aí un semáforo porque un semáforo é o típico caso de automatización dunha acción administrativa. Un semáforo é algo que funciona automáticamente sin intervención da man dos seres humanos, excepto no momento da configuración. É dicir, ninguén discute a un semáforo se ten que poñerse en roxo, non? En vermello, en verde. É dicir, que a un guardia podes que te manda a parar, pois podes dicir, mira, que metes aquí 15 minutos e estás deixando pasar aos outros. Pero a un semáforo non se lle pode decir. Isto é automatizado. E de feito, están co impulso das cidades intelixentes, están empezando a incorporar inteligencia artificial aos sistemas de semáforos, non? Para que regulen o tráfico segundo os fluxos do tránsito urbano, non? Pero a inteligencia realmente non ten responsabilidade do semáforo. É dicir, aquí a cuestión é no acto humano de fiscalización, de tutela, ou se quere, de configuración desa decisión. A automatización é o problema, non a inteligencia artificial. A inteligencia nunca é perigosa. Se eu estou en un grupo de persoas intelixentes, en principio eu teño que confiar, non? Porque, sobre todo, a inteligencia implica moitas cousas, normalmente, non? Moitas cousas positivas, non? O problema é como se utiliza esa inteligencia. E o problema da automatización é que non hai un control humano de como se utiliza a inteligencia. Polo tanto, poño vos outro caso, cando un enche un formulario en internet con uns campos obligatorios, de maneira que se non enche o campo obligatorio non pode darlle a enviar o formulario, pois realmente isto é complicado, porque ás veces non se pode presentar unha instancia, unha solicitude dunha subvención, porque hai un dato que falta, non? Isto pasou nos fai pouco tempo aos colexios de abogacía, porque exixía para poder solicitar abogado de oficio, pois unha serie de datos que antes non eran necesarios, non? E que non existían, non? Por exemplo, non se podían facer designacións provisionais sino que facía falta unha autorización, por así decirlo, da Xunta de Galicia, non? Isto deu lugar a unha polémica importante, non? Dicir, pero o problema non é o ordenador nin o formulario, o problema é quen tomou a decisión de automatizar este tipo de decisións, non? Isto é importante. Ben, por lo tanto, insisto, a inteligencia artificial non é perigosa. O que é perigoso é a automatización, é dicir, que unha máquina poida tomar decisións sen un previo control humano. Este é un dos dereitos previstos na Carta de Dereitos Digitais. Vamos falar dos nesgos. Tedes aí un tradicional exemplo de como funcionan os nesgos en Internet. Vedes aí nese gráfico, nesa imaxe, un texto en húngaro. O húngaro, igual que outras linguas, como por exemplo o euskera, as palabras non teñen xénero. Se os fixades especie de O, cunha especie de acento circunflexo, non sei como se chama eso que ten aí, pois eso é o artigo, non? Pero non existe el ou ela, non? Mellor dito, el ou la, sempre é o. E nos pronomes igual, existe el e ela dice exactamente igual, non? Entón, cando traducimos do húngaro, o traductor de Google atribuía xénero a cada un deses adxetivos. Ela é hermosa, el é listo, el lee, ela lava os platos, el construye, ela cose, el ensina, ela cociña, etc. Non? Este é o típico sesgo de xénero. Logo falaremos de como isto se resolve, pero a miña primeira meditación sobre isto é que no mundo do dereito os nesgos non son un problema. Hai un nesgo que sí é un problema, que é o nesgo de confirmación, logo falarei del. Pero as leis, o sea, ninguén pode negar que as leis están sesgadas, porque as leis apróbanse sempre en contextos políticos determinados, cando son certos partidos os que están gobernando, certas maiorías as que aproban as leis. Todas as leis son sesgadas, todas. Canto máis crítica ou delicado sea o ámbito ou eido da lei, máis sesgada é. Temos o exemplo das leis de educación, que cada goberno aproba a súa lei, ou incluso as normas urbanísticas, a lei do solo, non? Que está continuamente cambiando segundo o goberno de turno, ou a maioría parlamentaria de turno.
na xudicatura, pensar que non hai este tipo de eivas, non? Como son as tendencias políticas, é completamente absurdo. Todo o mundo entende perfectamente, non solamente que os suíces estean absolutamente nesgados de política, sino que todo o mundo entende tamén os esforzos dos partidos políticos de impoñer sempre os suíces e suizas máis proclives ou máis afíns ás súas tendencias ideolóxicas, non? E, por suposto, a abogacía é unha profesión absolutamente nesgada, porque, é dicir, eu débome ao cliente. Eu non busco, os abogados non temos que buscar a xustiza. Os abogados temos que buscar a xustiza do noso cliente, non? E os pleitos sempre gana un ou outro, e ás veces empatan, non? Pero sempre todo o mundo, non hai un só abogado que cando vai a un xuizo pense que ten a razón, e pense que ten a xustiza ou algo de xustiza da súa parte. Nós non temos que ser xustos, temos que defender os intereses dos nosos clientes, quen ten que ser xusto é o xuiz, que esa é a función. Por tanto, os nesgos a nós non nos preocupan demasiado. O que sí nos preocupa é o sesgo de confirmación, que é o típico que todo o mundo coñece ou soporta. E a proba está, por exemplo, nos medios de comunicación. É dicir, os lectores do El Diario ou de Público ou de El País teñen unha ideoloxía bastante definida, da mesma maneira que os lectores do ABC ou da Razón, etcétera, pois tamén, non? Entón, por que isto ocorre? Porque a xente gustalle ler o que está de acordo con as súas propias ideas. Eu teño comprobadísimo que cando eu utilizo unha ferramenta de inteligencia artificial, adoita contarme o que eu quero que me diga. Ás veces confúndese, me di porque non sabe, porque eu fago as preguntas moitas veces de maneira completamente obxectiva e pensa que eu estou do lado que non é. Entón, teño que eh, mm, eh, teño que decirlle, no, mira, isto é a cousa, entón, é dicir, esqueces este tema ou esqueces este fundamento, etcétera, entón recula moi ben, non? Pero este é o problema, porque moitas veces un acaba confundido por ese nesgo, non? E ao final plantexa un formulario eh, ou un fundamento ou unha alegación que non é a máis axeitada, non? Como se loita co tema dos nesgos? É dicir, a ética pode acabar cos nesgos. Aí tedes un exemplo da dificultade, por non decir imposibilidade de loita contra os nesgos. Google foi moi criticado porque porque o nesgo de xénero en concreto non sabía como lidar contra el, non? Acusábase por esta diapositiva que vos enseñei antes, acusábase a Google de que estaba perpetuando, por así decirlo, o nesgo de xénero que había na sociedade. Os algoritmos creados por Google para evitar isto non daban resultado. Vedes aí que cando se lle pregunta xenera unha imaxe sobre un soldado a nevande en 1943 e pon pois chinos, negros tal, non? E por qué? Porque se trata de sobreprotexer a certas minorías infrarrepresentadas en Internet. Evidentemente cometía erros dese tipo. Cando se lle preguntaba fai retratos de os pais fundadores de América e poñía pois, un indio, un negro, un latino, un mexicano e un chino, non? Un mongolo, algo así que poñía, non? É dicir, isto é porque isto as facía, evidentemente, para evitar ese tipo de acusacións. Porque, claro, eu supoño que se lle estaba preguntando o CEO bueno, pues os órganos de administración de Google que facer, non? Si deixar isto como estaba ou facer algo antinesgo, non? Alguna política, un algoritmo antinesgo, non? Eles decían que Google o único que fai é facer pues, unha representación da realidade. Se a realidade, a sociedade está sesgada, pois decían, nós non podemos facer outra cousa, porque somos o mapa da realidade, non somos a realidade, pero somos o mapa da realidade. E se non che gusta como é a cidade, non me pidas que modifique o mapa, o que tens que modificar é a realidade, non? Isto é lóxico, non? Pero por outra parte, o movimento feminista en concreto decía, sí, pero hai moita xente que nunca viu unha vaca en persona, non? O sea, que a única vez que vimos unha vaca, muitísima xente en internet, en fotografías de internet. E pois con isto exactamente igual. Se eu para comprender un tema solamente a miña referencia é Google,
pois Google ten unha responsabilidade de amosarme a realidade que debo ver, non a realidade creada, non establecida por políticas patriarcais, etcétera, etcétera. O tema é moi complexo, é dicir, non sei que pensades vos, porque é un tema ético e un tema tamén de estrategia. Google intenta facer isto, podedes buscar, por exemplo, se buscades persona cociñando, aparecen tantos homes como mulleres. Cando hai 3 anos aparecían sempre mulleres ou chefs. Están intentando modificar estas cousas, pero, por exemplo, se poñedes persoa cosendo ou persona, non sei, facendo unha actividade típica históricamente ou tradicionalmente levada por mulleres, todavía non conseguiron modificar esa realidade virtual, non? Como digo, un tema complexo, pero bueno, insisto que os abogados a xente da xustiza estamos afeitos a ese tipo de cousas, estamos sempre traballando con este tipo de cousas nos propios pleitos, non? Para levar ao convencimento do xuiz de que o noso cliente ten os seus intereses, que os seus intereses son os correctos e, polo tanto, a nós non nos preocupan demasiado, exceptuando, insisto, o tema do nesgo de confirmación que me parece o máis grave a min personalmente. Bien, responsabilidade da inteligencia artificial é un tema fundamental que a todo o mundo lle interesa. Pode causar danos a inteligencia artificial, quen responde, a quen reclamar. Vamos a ver, se eu mato unha persona con unha pistola, a ninguén se lle ocorre demandar a pistola. A responsabilidade é da persona que utiliza a pistola. Pois cos cartos igual. O diñeiro é bon ou é malo? Pois nin unha cousa nin outra. Depende para que eu se utilice, non? Pois cos cartos pódense facer moitas cousas positivas, se poden construir hospitais, pódense darse de comer a moita xente, sacar da pobreza e da exclusión social a moitísima xente, pero tamén se pode financiar armas ou comprar droga, non? Isto é evidente. Pois con a inteligencia artificial é exactamente o mismo. Nin é boa, nin é mala, senón depende o uso que se lle dea. Polo tanto, a min sorpréndeme moitísimo que incluso hoxe en día, hai pouco tempo, nunha revista xurídica especializada, un dos artigos principais desa edición, da revista, porque é unha publicación periódica, se preguntaba si podía ter responsabilidade penal a inteligencia artificial. Por suposto, despois de ler aquilo, un non chegaba a ninguna conclusión, pero a miña pregunta é, pero non sabemos o que é a inteligencia artificial ou non sabemos o que é a responsabilidade penal, porque a responsabilidade penal implica que o responsable acaba pagando unha sanción, pode ser unha multa, pode ser unha privación da liberdade, etc. Coa inteligencia artificial, que faz? Desenchufas o ordenador durante 3 meses, non sei, é dicir, que a responsabilidade será das persoas, en primeiro lugar, que establecen os algoritmos ou que manipulan a súa, pois, o seu modo de actuar, non? Pero, evidentemente, o responsable será quen utiliza a inteligencia artificial. E logo, se se quere, esa persoa poderá reclamar por vía legal a ChatGPT por haber contestado mal. Evidentemente, como sabedes, pois podedes imaginar, cando un descarga o programa, ten que asinar, aceptar unha política ética, etcétera, etcétera, que de ético non ten nada, porque non está feito nin por curas nin por filósofos, senón que está feito por abogados. Por tanto, de ético, pois pouco ten, non porque os abogados non sexamos éticos, senón porque o que se nos pide, como dixen antes, é a defensa dos intereses do noso cliente. E, polo tanto, non hai posibilidade ningunha de reclamar a ChatGPT ou a Claude, etcétera, etcétera, por un erro cometido no traballo que fai. Polo tanto, esta pregunta é completamente absurda, é dicir, o tema xurisdiccional, o tema da reclamación de dereitos, a tutela dos dereitos das persoas, sigue o esquema común desde os romanos, é dicir, o que fai un dano ten que indemnizar. Isto é un principio xurídico que existe desde o Código de Hammurabi ou incluso antes, falo de fai moitos anos, polo tanto non hai ningunha novidade. O demais é todo o ben descoñecemento do que é a inteligencia artificial ou descoñecemento directamente do dereito. A inteligencia artificial non causa dano. Causa dano a xente que confía na inteligencia artificial e se deixa levar por ela. Con independencia, insisto, na responsabilidade do propietario dese programa con respecto ao usuario, non? Que xa vos digo, insisto, en que normalmente pois, carece. É dicir, Tesla, cando un usuario compra un Tesla, asina un documento no que se lle exculpa
ou desculpa a Tesla dos danos que se pode producir polo uso deste tipo de tecnoloxías intelixentes. Bueno, eu traigo a colación este artigo 21 porque debo dicir con certo orgullo, solamente con certo orgullo, que este é da miña factura, este é o Código Deontolóxico da Abogacía Española. Eu fun convocado para redactar este código bueno, pues por a experiencia que temos nos consellos autonómicos. Os responsables dos consellos autonómicos fomos os que integramos a comisión redactora do Código Ontolóxico, e cando chegou a parte de regular o emprego das tecnoloxías de información e comunicación, pois encomendaronme a min. Para a miña sorpresa, este texto que eu propuxen pasou directamente sin demasiado debate ao código. Bueno, eu entendo que isto está feito no ano 2019, entonces non existía a inteligencia artificial, pero eu sabía que isto estaba rapidamente desenvolvéndose, e había que facer un artigo suficientemente amplio que puidera contemplar a realidade entón existente, pero tamén a realidade do futuro. E, de feito, no proceso de redacción este artigo mudou 3 veces de redacción, non? E xa está de novo completamente obsoleto, pero o que é importante é que todas as empresas e os colectivos profesionais deberían regular o ámbito deontolóxico ou ético do uso da inteligencia artificial polos seus profesionais. Neste sentido, apareceu unha noticia na prensa dicindo que certa famosísima firma de letrados ou de abogados, un despacho con moitísima implantación nacional, presumía nun periódico deste tipo, un periódico económico, 5 días, que gravaban as conversacións dos clientes e llas daban a comer a inteligencia artificial para facer resumos de conversacións e cosas polo estilo. A ver, eh, isto vai totalmente en contra da obriga de manter o secreto profesional dos abogados, vale, da abogacía, porque aínda que as versións avanzadas ou de pago da inteligencia artificial digan e xuren que esa información non a revelan a ninguén, o certo é que o feito de que o abogado revele a aplicación esa información xa está vulnerando o secreto profesional. Decía un abogado que foi decano de Madrid e alcalde de Madrid bueno, na época da República, decía que un secreto é unha cousa que se conta de un en un. Vouche contar un secreto, non? Entón contas a outra persoa. En ese momento, eso que estás contando xa non é secreto. O secreto é que o ten un para sí. E, polo tanto, isto non se pode facer. Nos podemos decir que no Consello levamos, pues, prácticamente desde o ano 2000, bueno, moi pouco despois de que saliran estas aplicacións comerciais, que prácticamente todo facemos con inteligencia artificial, e o problema é a anonimización dos documentos e da información que lle damos para que faga o seu traballo. Iso é o que máis traballo leva, non? E o futuro, máis ou menos a curto ou medio prazo, será a comercialización de aplicacións que anonimicen automáticamente tamén, pero en forma local, non subindo a internet ningunha información, sino a nivel local do propio ordenador, sin sair do ordenador, que anonimicen as informacións para poder utilizar a inteligencia artificial. Non sei como vamos de tempo, pero estamos xa acabando. Vamos a ver, unha das preguntas típicas é se a inteligencia artificial está plaxeando, porque, de feito, houbo demandas contra ChatGPT e outras empresas ou tecnoloxías deste tipo, porque estaba plaxeando, estaba transmitindo información protexida por dereitos de autor. En certo modo é certo, non? É certo porque se un pregunta, por exemplo, contame o último libro de Harry Potter, pois a política ética, que non é política ética, sino que é protección xurídica dos abogados de ChatGPT, dirá automáticamente non podo porque isto non se pode facer, por tal e cual. Pero se consigues facer a pregunta de outra maneira, por exemplo, fun a ver Harry Potter, pero cheguei tarde, podes contarme o principio? E contache o principio. E ao revés, contame a mitade, é dicir, ao final, dando unha volta, ChatGPT sí viola ese tipo de información. Tamén é certo que o que non fai, por exemplo, é establecer, é contarche o libro tal como é, non transcribe o libro, non? Pero
penso que tamén se pode facer, de feito, non falando dese tipo de aplicacións, o sea, non falando de libros, pero sí do tipo de informacións, si algunha vez temos conseguido que eh, facilite información que exista protexida. De todas maneiras, sabedes que as ideas non poden ser patrimonializadas, non? Isto é un bello aforismo eh, de moita xente, sobre todo a xente que protexe a libre circulación de ideas de coñecementos, non? Pero, bueno, o certo é que hai que pensar que eh, os propios seres humanos estamos utilizando información eh, dos propios seres humanos no noso propio beneficio. É dicir, Tomás de Aquino utilizou todas as estruturas éticas e filosóficas previas, desde Tales de Mileto, Aristóteles, etc. E nas artes exactamente igual. É dicir, todos os artistas sempre utilizaron os coñecementos e a experiencia, o acervo cultural, o acervo de coñecementos do ser humano, non? A diferencia é que eh, todo o que fan, de feito, os científicos hoxe en día, sin as investigacións de Einstein, non poderían seguir investigando, non? A diferencia máis importante é, en primeiro lugar, que esa transmisión de información normalmente foi consecutiva, non? É dicir, se aprende dos devanceiros, mentres que a inteligencia artificial ten todo o acervo do saber humano a súa disposición, non? Eso en primer lugar. E en segundo lugar, non hai que esquecer que a inteligencia artificial aprende de si mesma. Sabedes a famosa anécdota que penso que xa se comentou nas anteriores webinars de AlphaGo, que é esta empresa americana que conseguiu entrenar a súa máquina para que gañara o campeonato mundial de Go, que é unha especie de xadrez Go ou Go, non sei como se pronuncia, que é un programa, é un xogo de estrategia moi moi utilizado, moi xogado sobre todo na parte de Asia, non? Cando lle preguntaron, bueno, ata tal punto chegou esta sorpresa que o campeón do mundo retirouse do xogo, da práctica do xogo, non? Pero xa no ano 2027 Deep Blue aniquilara de maneira máis cruel a un dos mellores campeóns do mundo, de mellores, máis grandes maestros de xadrez da historia, que é Garry Kasparov, como sabedes, non? Eh, Cando lle preguntaron ao CEO de AlphaGo quen enseñara a xogar a Go a máquina, dixo que puxera un ordenador e outro xogar entre sí mesmos. Por tanto, aprenderonse entre sí mesmos a xogar. A inteligencia artificial aprende de sí mesma. Por lo tanto, isto de forma exponencial vai subir nos próximos anos. O avance da ciencia va nos próximos anos a incrementarse de forma exponencial. Em, Vou falar agora bueno, como colofón, porque deixei a pregunta aí, eu penso que non plaxia de ninguén, non? Ten toda a información, pero non plaxia necesariamente. De todas maneiras, a defensa ou a protección dos dereitos intelectuais, non? Dos dereitos de autor, realmente é unha protección económica. Basicamente. Entón, no momento en que eu non estou vulnerando eses intereses económicos das persoas propietarias deses dereitos, eu non estou plaxiando nin estou, por lo menos, con relevancia penal ou relevancia xurídica, non? E, por lo tanto, eu penso que están condenados ao fracaso a calquera reclamación neste sentido, salvante, lóxicamente, que a inteligencia artificial, pois por un desliz, pois sí, pois provea información protexida, non? Que sería sempre literal. Ben, falemos da Administración de Xustiza. Antes vos falei do CTAG, que é un organismo que inicialmente creado para coordinar os distintos sistemas de xestión procesual das diferentes comunidades autónomas, porque é curiosísimo, pero en España temos unha lei de axuzamento civil, pero temos 7 ou 8 herramientas distintas para aplicar esa lei, ferramentas digitais sí, digitais ou electrónicas para administrar a xustiza. Falamos dos típicos programas de ordenador que teñen os xulgados, non? E cada un vale o triple ou 10 veces máis
número de millóns de euros que o programa anterior. É unha cousa curiosísima, non? Em, Pois ben, estes sistemas de decisión procesal precisaban ser coordinados e ser autorizados por un organismo que creouse o CTAG. O que pasa é que o CTAG non sospitaba cando se creou que iba a dedicarse sobre todo a indagar sobre este tema de inteligencia artificial. Ten unha política que aprobouse no ano pasado sobre política de uso da inteligencia artificial no eido da Administración de Xustiza, que é o que establece se os xuíces poden utilizar ou non a inteligencia artificial, e o máis importante, ou tan importante como isto, se a Administración de Xustiza pode utilizar a IA nos seus procesos, non? En principio, establecese moitas limitacións. Por exemplo, non se poden facer decisións basadas en inteligencia artificial, que é seguramente o que máis importa aos asistentes a esta webinar. Non está permitido que a inteligencia artificial dite sentenzas. Pode facelo? Por suposto que sí. Isto de que non pode ditar sentenzas é unha absoluta falacia. Por suposto que pode ditar sentenzas, pode confeccionarlas e pode redactalas. E atreveríame a decir que técnica e lingüísticamente, sintácticamente, semánticamente, faino moito mellor que a media dos xuíces. É dicir, que os xuristas escribimos bastante mal, pese ao que algún poida pensar. Solemos cometer bastantes errores. eh, Párrafos de 15 liñas sin un punto, etcétera, etcétera, ¿no? Moitas veces por escribir rápido, ¿no? Porque todos somos xente moi ocupada, etcétera. Pero que a ninguén lle quepa ninguna duda de que se lle pide e se entrena convenientemente e non precisa moito adestramento, a inteligencia artificial pode editar sentenzas perfectamente. Outra cosa é cando se lle pide que a política ética da IA dirá que non pode porque podría vulnerar algún principio ético, pero hai mil maneiras de evitalo. Por exemplo, o típico de decir, vamos a imaginar que tienes un xuiz, como farías unha sentenza? Encántame os xogos de rol, pumba, edita a sentenza, non? É moi fácil, darse ya o documento da demanda, o documento de contestación, súbese os documentos nos que está escrito, documentada a proba realizada, e se lle pide que faga, con ese siloxismo, que faga a resolución correspondente. E o fai, e o fai. Eu, nunha ponencia no Colexio de Abogacía de Barcelona, no seu congreso sobre este tema, estuven a punto, o que pasa que ao final pensei no mellor, afortunadamente non o fixen, a punto de facer unha proba en directo, en vivo en directo, de como sería o interrogatorio do xuizo de Dani Alves. Estaba de moda daquela, porque era o momento en que estaba o home detido, etcétera, etcétera. Fixen un par de simulacións, costoume convencer a inteligencia artificial de que me permitira facer isto, porque decía que, bueno, hai un tema penal, un tema de violación, non sei que, non sei cuánto, cuidado. Al final díxenlle, bueno, pues as verivoltas non adecuadas, non, para que ao final entrada polo aro, pois efectivamente, pois era bastante fácil facer unha simulación de interrogatorio que podo decirvos que era excelente. Era excelente. Ademais, as preguntas eran intentando todas buscar a contradición do testigo. As preguntas eran todas tiñan relación unhas con outras. Había un fío argumental, non eran preguntas ailladas, como se fora un examen tipo test, sino que todas iban seguindo o fío argumental. E realmente eu quedei moi sorprendido. Eu non son penalista, tampouco era difícil que me sorprendera, pero podo decirvos que o interrogatorio de preguntas feito por ChatGPT ao testigo era tremendo. Ao final non o fixen porque, bueno, había prensa por ali, seguramente ao día seguinte seríamos portada de que o Colexio da Abogacía de Barcelona simula o pleito, bueno, sería bastante complicado. Está permitido, bueno, o tema dos precedentes. Unha das principais acusacións que se di contra o uso da inteligencia artificial na xustiza é que como a inteligencia artificial funciona de forma estatística, é dicir, analizando cadeas de frases, tokens de termos xurídicos, etcétera, etcétera, multiplicado por unha cantidad infinita de datos, pois que ao final o único que vai facer vai ser perpetuar o statu quo, é dicir, perpetuar a xurisprudencia e que o dereito non vai avanzar. Vale, isto está evidente, salvo que se lle pida ao contrario, porque nos temos feito xa probas de que se lle pide á inteligencia artificial que innove algo nun tema xurídico, que busque unha escapatoria que sexa progresista e non conservador
no avance dunha determinada teoría xurídica, a inteligencia artificial faino perfectamente. Ten unha inventiva que non temos os humanos medios, por así decirlo. Por lo tanto, os precedentes son variables perfectamente grazas á inteligencia artificial. Basta con que se lle pida. Outra cosa é que non a ninguén se lle ocorre a pedirle. Está permitido o uso en España da inteligencia artificial polos xuíces? Non, non está permitida que se diten sentencias baseadas en inteligencia artificial. Pero tamén é certo que é facilmente detectable cando un texto está feito con inteligencia artificial. Os que traballamos de cotío con IA, normalmente decatámonos cando un texto está feito con inteligencia artificial, por uso de determinadas palabras. O primeiro síntoma de que un texto está feito con inteligencia artificial é que non ten erros. Non? As comas están todas ben postas, lingüísticamente perfecto, etc. Non? É dicir que normalmente os xuíces escriben mal, os abogados escribimos mal, os fiscais escriben mal, sempre cometemos erros, isto hai que facer autocrítica, hai que decirlo así, e normalmente non se utilizan. Logo hai outro tipo de síntomas que sería demasiado prolixo e non quero cansarvos con eles, sería motivo para outra webinar de como saber, non? De como detectamos, non? De que están feitos con os textos con IA, pero o certo é que cada vez máis xuíces, fiscais e abogados utilizan IA para facer sentenzas, escritos, denuncias, demandas, etc. E por qué? Porque é demasiado goloso este tema, é dicir, é demasiado doado de facer. O difícil é humanizar eliminar eses rastros, non? Había unha película de Alfred Hitchcock que non me lembro como era o título, que era un señor que vendía froita en Covent Garden, en Londres, era un asino en serie de mulleres, acusaban a un inocente, e ao final, pois, había unha escena de que metía un cadáver en un camión de patatas. Seguramente algún de vos recorda esa película, unha película magnífica, non? Eh, Era un thriller moi interesante, moi fácil de seguir. E ao final, había unha parte da película, a máis cómica, non? A máis simpática da xenialidade de Hitchcock, é que o inspector de policía replanteábase a culpabilidade do que evidentemente era o culpable, que non o era, porque había infinitas probas en contra del, porque a súa muller, a súa esposa, cando lle servía a comida, decía a orella, pois eu non estou tan seguro de que este home sea culpable, porque non sei que, e dáballe ideas mentre o home estaba comendo, e ao final, gracias a ese asesoramento dunha persona que non tiña nada que ver co seu traballo, que era a súa muller, pois ao final conseguiu, por facerlle caso, encontrar o verdadero culpable. Pois aquí pasa exactamente o mismo, é dicir, non pode ser criticable que nos confiemos o noso asesoramento a un programa de inteligencia artificial. Outra cosa distinta é que os nesgos da IA acaben na nosa resolución. Pero por eso temos que ser conscientes do nesgo de confirmación, que é fundamental. E xa para terminar, quería falar dun tema que é moi interesante para nós, que estamos bastante nerviosos, bueno, quizá é ser un pouco, pero estamos bastante preocupados, que é o tema da manipulación, da xeneración de imaxes e de probas videográficas e de audio mediante inteligencia artificial, mediante aplicacións de IA. O ano pasado, no mes de abril, seino porque tiven que falar desto prácticamente de forma coetánea a aqueles feitos, saiu a noticia de que uns preadolescentes no seu colexio pois utilizaran imaxes das súas compañeiras manipuladas mediante inteligencia artificial para que apareceran desnudas, non? O que sorprendía non era tanto este feito, porque quero recordarvos que desde os inicios da humanidade sempre se manipularon imaxes para escarnio da xente, sempre se fixo isto. Nos capiteles das columnas románicas aparecen escenas deste tipo. No século XIX había, pues, os hermanos Becker publicaron un libreto, unha libreta con imaxes da reina, etcétera, etcétera. É dicir, que isto sempre ocorreu, unha manipulación humana con ánimo de escarnio ou con outros ánimos espurios. O problema aquí é que, primeiro, se fai dunha maneira absolutamente creíble, é dicir, que realmente confunde. E, en segundo lugar, o problema é que un preadolescente sin ningún coñecemento poida facelo, non? Ese é o problema fundamental. Entón, este é o problema. Cando eu dixen que as
imaxes son tan doadas de manipular que habría que replantexarse a utilización dese tipo de medios de proba en xuizos pola súa falta de credibilidade, pois enseguida, pois de aí uns días apareceu esta noticia que pon aí que certas empresas tecnolóxicas das imaxes da fotografía pois crearon un sistema para que se asinen electrónicamente con certificado digital as fotos que se fan coas máquinas, non? De maneira que nos metadatos desa foto aparece pois, o lugar por coordenadas GPS, etcétera, etcétera, para a data, por suposto, e quen fixo o autor da foto, etcétera, etcétera. Non? Pero aínda así isto ocorre tamén cos audios, como sabedes, etcétera, etcétera. Entón é posible que volvamos ao século XIX e que se volvan únicamente a autorizar as probas, digamos, analóxicas que podan ser comprobables directamente polo xuiz. Pero hai outra cousa. Vos sabedes que o tema, por exemplo, da pornografía infantil, que ocorre coas imaxes de pornografía infantil xeradas por inteligencia artificial. A partir de agora, antes de condenar penalmente a unha persona que en posesión destas fotos, pois probablemente cambia a jurisprudencia e cambia a lei e probablemente o xuiz teña que ou a policía ou a fiscalía ou a acusación particular teña que demostrar que son persoas reais. Porque senón, cal é o ben xurídico protegido no tema da pornografía infantil? O mal gusto? Ou o dereito do neno á súa integridade sexual? Isto hai que pensalo, porque se son imaxes generadas por ordenador con inteligencia artificial, non hai nenos involucrados. O que hai será persoas, pois eso, pois, non quero entrar nese debate, porque sempre hai moitas opinións, pero xente que, bueno, pois terá as súas pensamentos ou tendencias ou que sea aberrantes ou que sean, aí non quero entrar. Pero evidentemente, se non hai menores prexudicados, non hai delito. Ese é o tema. Isto deixo aí a pregunta ao aire, levo aproximadamente 55 minutos ou 50 minutos falando deste tema, estou xa quedando un pouco tomado da voz. Alba, deixoche a ti a palabra. Moitas grazas, Sergio, pola tua intervención tan clara e interesante, onde ademais nos expós diferentes temas que eu penso que abres moitísimas portas agora de cara ao debate, queda patente que a IA non é un asunto do futuro, como se pensaba fai non moito, senón que xa é unha realidade en moitos sectores. Para nós, dentro do ámbito xornalístico, é especialmente importante ir coñecendo estas cuestións que nos ves de comentar. Así que agora abrimos un espazo para compartir preguntas, comentarios, formulaches tamén aí algunhas preguntas ao longo da presentación que seguro que suscitaron moito interese por parte das persoas que están hoxe conectadas nesta sesión, así que se alguén quere intervir, pode levantar a man ou abrir directamente o micrófono, se alguén se anima a comezar e se non, comezo eu a disparar preguntas. Comentan por aí no chat que a película que estabas mencionando era de Frenesí, pode ser? Sí, pode ser, Fredesi. Pode ser, sí. Bueno, mentras se vai animando a xente a facer preguntas, a min suscitáchesme hai varias cuestións que quería comentar. Unha delas ten que ver co uso da IA para a automatización de contidos, pensando principalmente no noso ámbito xornalístico, non? Sabemos que dende as redaccións de moitos medios xa se está a empregar a IA para redactar automáticamente novas, principalmente aquelas novas que supostamente non requiren tanto da supervisión humana. Empezouse a usar principalmente relacionada con temas deportivos, por exemplo, temas que poderían estar máis relacionados coa xeración de listas automatizadas, por exemplo, de resultados de competicións deportivas ou contidos relacionados coa bolsa, etc. Aí, dende o punto de vista xurídico, deberíase obrigar a informar sempre, neste caso ao lector, de cando un contido está xerado ou non por IA. Creo que é algo que tamén se contempla na lei europea, non? Non sei que Sí, nos podes comentar ao respecto.
Sí, pero sí, eso a ver, hai unha obriga ética de facelo, vale? Eh, o Regulamento Europeo sí exixe o que exixe que se utilice. O problema é o que decía antes, unha cousa é auxiliarse da IA para redactar esas noticias e outra cousa é coller unha noticia feita por IA directamente e metela, non? No segundo caso, evidentemente que sí, hai que facelo, aínda que non se faga. E no primeiro caso teño as miñas dúbidas. Teño as miñas dúbidas. Porque decir que se eu collo un texto feito con IA, o reviso, o corrixo, e o manipulo ou humanizo e o publico, eh, bueno, é evidente que estou utilizando IA, pero non é IA quen xenera ese contenido, non? Mm. Isto supoño que co tempo unha de dúas, é dicir, a mellor nos créditos do medio de publicación, imagínate, un periódico calquera digital, habría que poñer este medio utiliza IA para a xeración de contidos. E punto. Mm. Exacto. E Que é punto. algo que están facendo xa, non? Algúns medios. Sí, sí, a ver, eu estou pensando incluso, por exemplo, poñelo no noso, na nosas, de facer habitual, non? Nas nosas tarefas, non? Porque como utilizamos IA para todo, pois avisar a xente que nos nosos contidos formativos están feitos auxiliados con IA, están resumidos, están correxidos con IA, porque non solamente xeramos contidos con inteligencia artificial, o que solemos facer é corrixir con IA o que nos facemos Mm. para que as vergonzas do noso traballo e normalmente é fructífero, non? Pero, insisto, isto de momento non é necesario, terá que haber eu penso que será, terá que haber unha lei específica para o sector voso que así o estableza. Penso que, non, que tardará moito en chegar esa obriga. Sí, está claro. Hai por aí algunha pregunta xa polo chat que lemos de Punto Gal. Ola, antes de nada, grazas pola túa presentación, realmente é moi interesante. Que posibilidades teñen os autores de imaxes, textos e vídeos de obter algunha compensación vía judicial fronte ás multinacionais que usaron os seus traballos como fonte de información? Ou coas noticias das hemerotecas dos medios de comunicación que se colleron sen permiso para este uso? Lamento a resposta, pero ninguna. É a miña opinión. A miña opinión. Vale? É dicir, unha cousa é copiar, fusilar, e outra cousa é basearme no teu traballo para facer eu outra cousa. Que eu utilice a inteligencia artificial ao meu bo gusto, a miña, non? Capacidade de dibuixar, etcétera, é irrelevante. Non sei se me explico. É dicir, se eu vexo un dibuxo de un humorista famoso, por exemplo, non? Eh, baseándome, e despois de velo 1000 millóns de veces, fago outro dibuxo, moi probablemente está influenciado por este, non? Vese na música, é dicir, que a carencia de ideas musicais, de originalidade, é absoluta hoxe en día, non? É dicir, que calquera cosa que se faga en música hoxe en día está baseado, hoxe en día e antes da inteligencia, antes da IA, me refiro, é dicir, nos anos 80 xa era todo revivals, etc, e logo a partir dese momento xa todo o que se fai é sempre de peor calidad do que está xa feito en música, non? É moi difícil encontrar algo que realmente pague a pena, non? Entón, se antes non ocorría, podes acusar, mira, que Oasis copia moito os Beatles, vale, pero é unha crítica. Pero os Beatles nunca puderon demandar, a pesar de que as estruturas armónicas das cancións, dos temas de Oasis sean moi semellantes. Ou Crowded House, que tamén os Beatles de Australia, non? Por decir algo, non? Pero, por lo tanto, é imposible. O feito de que se teña feito con IA ou non, repito, non falo da IA, falo da persona que usa a IA para facer algo distinto. Que a IA teña acceso a todos os dibuxos dos humoristas galegos, de Ibáñez ou de Pedro Vera ou que sea, é irrelevante. É irrelevante. Penso que non estaría abocada ao fracaso. E, de feito, non está, isto é precisamente o que están intentando moitas empresas fora de España, están neste momento o índice e non sei como, é dicir, está en pleno proceso e non sei como responderá os tribunais norteamericanos porque son moi sui generis tamén eles, pero bueno, isto de que se cobre un canon pola venda dos discos duros e tal, isto cada vez está máis abocado ao fracaso, non? Eu son pesimista neste sentido, bastante pesimista. Pero bueno, todo se verá, non? Todo se verá co tempo. Sí, en relación con isto coñecemos tamén no noso sector algúns exemplos de demandas, por exemplo, como a do The New York Times, non? Que demandaba a OpenAI e a Microsoft por producir precisamente os seus contidos sen licenza, non? Aí
Claro, sí que é certo que hai unha liña difusa tamén moitas veces, non, entre o que é resumo e o que é copia, como comentabas anteriormente, entendo que é moi complicado dende o ámbito legal non chegar a esclarecer pois cando un contido foi copiado ou cando foi plaxiado, neste caso, usando as ferramentas de inteligencia artificial, non? Pero máis alá destas demandas, queres que os medios de comunicación deberan colaborar coas plataformas de inteligencia artificial para establecer acordos claros sobre o uso dos seus contidos, como fixo, por exemplo, Prisa con OpenAI? Ou crees que iso podría comprometer a independencia informativa? Bueno, non quero falar de independencia informativa, non me sinto autorizado e supoño que hai moito que opinar aí, pero poño vos un exemplo. Movistar, hai que decir o nome, penso que Movistar. Non sei se fixen ben dicir o nome porque igual estou equivocado, pero sabedes que a Liga eh, está por medios tecnolóxicos, é dicir que a Liga de Fútbol Española bloqueou un rango de IPs determinado dunha empresa que se chama Cloudflare. Isto conto porque eu seino deste tema, non? É dicir, porque sufro na miña propia pel, non? Porque Cloudflare é unha aplicación que anonimiza a circulación de datos a través de Internet, unha aplicación que todos os que temos páxinas web estamos utilizando para evitar pois hackings, etc. É unha porta de seguridade, por así decirlo, unha especie de cortafogos. Pero precisamente por isto, moitos hackers están utilizando esa plataforma para ocultar, non? Para ocultarse, non? Para evitar este tipo de ataque, de ser detectados. Sobre todo as plataformas que se dedican a compartir eh, contidos protegidos, de caso deportivos, non? Entón, que fixo, pois, de acordo coas tecnolóxicas, as grandes tecnolóxicas, o que fixeron foi bloquear directamente ese rango, co cal todos que temos pequeñas páxinas web sometidas o que utilizamos legalmente, ilícitamente, e pagando estas ferramentas, pois, sencillamente, as nosas webs están inaccesibles. Inaccesibles. Houve unha demanda de Cloudflare, Flare, non sei, Cloudflare se escribe, podedes buscar en internet. Houve unha demanda contra a Liga por este tema e o xuízo mercantil deulle razón á Liga. É dicir, que a mí me parece unha auténtica barbaridade. É dicir, ou non se enteran do meu dereito a poder utilizar internet libremente, ou non pasa algo raro, non? Entón, eu non confío en que a Administración de Xustiza acerte con este tema. Non confío. Entre outras cousas porque a xurisprudencia todavía está por nacer, non? Eu vou vos contar un caso simpaticísimo. Hai un xuiz xa xubilado do Tribunal Supremo que presumía, a min chamou muchísimo a atención, presumía de que unha sentencia súa do Tribunal Supremo absolvera a un acusado de pederastia porque estimaba que non estaba suficientemente probada que compartir as fotos. Porque sí, é certo que a policía nos autos estaba a súa IP do seu ordenador, a súa IP do seu router, non? Que era o que estaba distribuindo para todo o mundo desde aquel router de aquel piso, estaba eh, eh, distribuindo a todo o mundo pues, centos de miles de gigas ou de non sei que cantidad de datos de pornografía infantil. Pero o xuiz decía que aunque eso era certo, aún así non se podía demostrar que fora él, porque ninguén o viu. É dicir que, claro, hoxe en día probablemente tería cambiado as cousas, non? Porque é un indicio importante, non? Pero o certo é que foi absolto. Entón, mentres non pase uns anos e se forme un corpo jurisprudencial, é dicir, unha doutrina versada de xente que realmente sepa, non? Saiba o que é todo o tema tecnolóxico correctamente, que coñeza e que controle de alguna maneira os resortes de como funciona a IA, penso que vamos a dar paus de cego e seguir navegando no proceso no mundo do dereito e das tecnoloxías de forma pouco eficaz.
Creo que temos outra pregunta aquí polo chat. Que impacto, pregunta José Manuel, cree que vai ter no colapso xudicial o impacto exponencial da IA en España? No colapso xudicial, eu me imagino que se está referindo á situación lamentable no administrativo da Administración de Xustiza, dos retrasos, da paralización, etcétera. Sí, esa mesma. Bueno, vamos a ver, a inteligencia artificial non o dixen, porque entendo que excediu un pouco o ámbito deste relatorio, pero a inteligencia artificial eh, a definición, a consecuencia é a eficiencia. É dicir, a IA non sirve para ser máis ricos. Eso de que fágase rico coa IA nestes anuncios de YouTube e tal, eso é todo falso. Non? Realmente o que produce é a eficiencia. É dicir, nós no Consello facemos máis cousas que antes. Somos igual de pobres, vamos a decirlo así, ¿no? É dicir, que realmente non temos conseguido ninguna vantaxe material, pero sí facemos máis cousas e a máis xente. Somos máis eficientes. A eficacia é outra cousa que non me atrevo a valorar, pero sí somos máis eficientes. Entón, pode ser eficiente a Administración de Xustiza se usa IA? A min non me cabe ninguna dúbida. Pero o tema é moi complexo. Primeiro, porque falamos de xestión do cambio. Temos os cartos, temos a tecnoloxía, temos a intención, temos as ganas, temos todo. Pero falta a xestión do cambio. Cando falo xestión do cambio, falo do factor humano, basicamente. Falo de formación, falo das tensións laborais dentro da Administración de Xustiza que non son poucas. Non? Estamos continuamente asistindo a toda clase de exacerbación, non? Por acaso das negociacións na Administración de Xustiza con folgas, etcétera, etcétera. Ahora mismo hai unha especie de folga tamén de xuíces e letrados da Administración de Xustiza. Entón, se pode facer perfectamente, podería perfectamente facerse, poderían sacarse máis sentencias a semana, pero isto tardará en conseguirse precisamente por isto. Non, eu non son optimista neste sentido. Sí, falando de formación, como poderíamos fomentar dende as universidades unha formación transversal que conectara, pois, o mellor, dereito, tecnoloxía, neste caso, e comunicación? Crees que sería importante, interesante, ir cara, bueno, E neste camiño, non, de isto é fundamental. cooperación? Isto é fundamental. Isto é fundamental, Alba, porque, é dicir, hai moita xente que non quere usar a IA, que non quere saber nada da IA. As súas poderosas razóns, a verdade é que a min tenme bastante convencido, non? Pero precisamente por esas teimas que hai alrededor da inteligencia artificial, o que hai que facer é que a xente ten que saber o que é a IA, non? Mira, nós tuvemos un problema bastante grave, porque no noso, poñoche este exemplo, no noso actividade formativa damos uns cursos de evidencia de xénero, cometimos un erro que é abrir sin querer o curso, estaba invisible en internet porque estaba producido con unha contraseña, pero nun momento determinado abriuse e a Xunta de Galicia, alguén da Xunta de Galicia mirou o que estábamos facendo e colárase un epígrafe entero falando do síndrome de alienación parental que en materia de violencia de xénero é o que dice que, bueno, que normalmente, simplificando muitísimo, como os nenos normalmente quedan baixo a protección da nai, na separación ou divorcio, a nai suele manipular a información do neno de maneira que o neno pues, está en contra do pai, co cal pues, eso ten unha, logo importantísimas repercusións no réxime de visitas e todo isto. Isto é o 80% das reclamacións en materia de separacións e divorcios. Entón, claro, o síndrome de alienación parental, o SAP, que é isto que estou contando, que foi creado por un pseudocientífico americano e que utilizan todos os abogados dos pais neste tema, bueno, pois é un tema moi polémico e hoxe en día pois está absolutamente, bueno, absolutamente no, pero está mayoritariamente negado, é un pseudo síndrome moi criticado por médicos, por psicólogos, etcétera, etcétera, pero se sigue utilizando. Eh, Pois ben, o problema do síndrome é que nós na formación chamáronos a Xunta de Galicia dicindo que rapidamente quitáramos ese epígrafe do curso. Eu o que lle dixemos é, sí, vamos quitalo, pero non vamos quitalo. É dicir, si eu como abogado da muller, por así decirlo, non? Atópome nun xuizo con un abogado do pai que está alegando este síndrome, eu teño que saber de que está falando. Por lo tanto, eu teño que explicar que é o SAP. Pois aquí é exactamente o mesmo. Nós non queremos que a xente utilice a IA. O Consello de Abogacía Galega, desde os órganos que rexen
A profesión non se pode nunca aconsellar a xente que utilice IA, pero sí é a nosa obriga advertir e formar aos profesionais dos riscos da IA e de saber cando se está a utilizar e cando non, e que logo cada un o utiliza ou non. Por tanto, dado que toda a sociedade, tanto a económica como a parte xurídica, como a parte profesional, empresarial, etcétera, etcétera, vai estar dominada por a IA a curto, medio prazo, non falar do que hai a IA nos programas formativos educativos xa desde a xente nova é un erro importante. Eu espero que as estrategias de IA, tanto española como galega, que está en fase de confección, pois que contemple isto. Moi ben, pois quedámonos con esta idea e a importancia da concienciación e da formación neste eido. Non sei se hai algunha pregunta máis para non estendernos moitísimo máis de tempo, que xa son as 12:20. Deixamos espazo para unha última pregunta, se hai. Non vexo máis levantadas nin ningún comentario no chat. Quedou todo clarísimo. Moi ben, pois entón imos dar por rematada esta mesa, agradecéndolle de novo a Sergio a participación e o seu tempo, e tamén a todas as persoas que hoxe vos conectástedes a este webinar do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. Foi unha magnífica oportunidade para poder reflexionar sobre como o dereito e tamén o xornalismo non poden adaptarse a unha realidade tecnolóxica que se está movendo moi rápido. Agardamos que este sexa só o inicio dunha conversa imprescindible entre sectores, non? Na que xuristas, xornalistas e tamén a cidadanía teñan moito que dicir. Moitísimas grazas de novo ao Colexio por facer posible este espazo. Graciñas. Gracias a vos, gracias a ti, Alba, á facultade e ao colexio. Moitas gracias. Encantado.